Bos días. Estamos aquí un día máis, as Kinkis. Volvo a estar con Jenny. Hola. Con Andrea. Buenas. E con Paula. Oli. Un día máis para facer un podcast para o programa de Youth Power Unleashed. Bueno, onte tivemos outra charla, a última xa, sobre Erasmus Plus ou o Corpo Europeo de Solidaridade. Credes que este tipo de programas son coñecidos pola maioría da mocidade? A ver, el programa de Erasmus sí. Pero Más. Pero los bueno, otros un poco menos, creo yo. Sí. Como Porque que Erasmus es como más todo, ¿sabes? Como mucha gente hace Erasmus y todo todos eso. conocemos a alguien que lo haya hecho. Exacto, entonces es como más conocido que los otros. Solo piensan que existe esa opción. Sí, é como, e que o sea, non hai máis. Sí, do Erasmus é como que se fala sempre, porque pois nas carreiras ou nos ciclos, incluso ahora en bachiller hai non é igual, bueno, non sei si Erasmus, pero hai tamén intercambios, entón sempre é un tema que dá a falar de todo isto e conócese máis. O por ejemplo, yo conozco una chica que, por ejemplo, hizo cuarto de la ESO, ganó lo de la Amancio Ortega, ¿sabes? Esto de que podía así, se fue un año a Estados Unidos y volvió e hizo segundo de bachiller aquí. Y bien. Pero es una oportunidad bastante bien. Credes que vivir un tempo noutro país cambia a forma de ver as cousas? Sí, muchísimo. Son experiencias nuevas al final. Es una cultura nueva, gente nueva, todo es nuevo para ti. Idioma. Aprendes a ver el mundo de otra manera. E logo incluso podes adaptar na túa vida. O sea, é dicir, tú vives unha temporada noutro sitio e tes que adaptar as costumbres e a todo o que fan nese sitio. Entonces logo igual, cando volves ao teu país de origen, pois incluso hai veces que utilizas esas costumbres. Sí, igual e atopas que as implementas. outra maneira de vivir, en plan, outra rutina, outras formas de que facer non moitas sabías, cousas. Que non sabías e que dices: "Oh, wow". E pensades que estas experiencias, así falando un pouco desto, que vos axudan a madurar? Sí, al Sí, final. porque date cuenta que en plan vas a ir solo y tienes que como buscarte tú la vida, básicamente. Aunque te haya alojamiento, comida y tal, tienes que tú comunicarte con la gente. No hay otra persona que te ayude, ¿sabes? Non o teu pai ni a túa nai. Exacto. Claro que, inda que te axuden en moitas cousas, ao final tú chegas ali solo e eres tú quen te tes que sacar as castañas do fuego e quen te Que tes puedes hacer Erasmus con otros, o sea, imagínate, vas en grupo, pero que. igualmente. Sí, pero inda así non tes o apoio de os teus pais, que, por exemplo, son a quen usas para todo. Credes que o idioma pode ser unha barreira así como importante á hora de, pois igual de ter medo para facelo ou? Pode ser a barreira no momento en que chegas porque igual non o conoces e non o sabes falar. O, E sí que é o certo no que te sientes como muy seguro hablándolo también. Claro, pero o estar un tempo ali. Sí, pero poco a poco es eso. Te vas defendiendo. Al final no te queda otra opción y es conseguirlo. Sí que es una barrera, claramente, pero no es imposible que aprendas y te defiendas. Pero es una barrera, yo siento que es una barrera al principio, en plan, ya después es como que va bajando. Incluso te beneficia a ti. Exacto. Sí, igual é unha barreira á hora de decir: "Buah, que medo porque non me defendo super ben neste idioma, a ver como vou facer". Ou a ver que pensan de min, ou que dirán, ou se se ríen ou non. Sí, de "Pff, é que teño O me super". entenderán o no. Sí, o comunicarse en general. Imagínate que tienes que ir al médico, solo ir al médico, ¿cómo te comunicas? Sí, bueno, xa que falamos antes un pouco de que ao final tú chegas ali e te tes que sacar as castañas do fuego porque non tes nin a familia, nin tes a nadie, que peso credes que teñen os apegos á familia, á parella ou ás amizades? Bastante, creo yo, ¿eh? Un montón. Yo conozco muchas personas, sin ir muy lejos, mi grupo de amigos, que no han hecho Erasmus solo por el dejar todo aquí. El pensar irse solo, al final, pues a alguna gente más que a otra le genera rechazo y miedo. Y es completamente normal. Sí, medo a perder como os contactos bueno, que tes no teu sitio, o sea, no teu lugar. E xa non solo con Erasmus, nin intercambio de eso, sino con todo. Con todo. E marchas a estudiarte unha carreira fora e a sensación que tes é que non vai, obviamente non vai ser o mismo, pero non ten por que terminarse esa relación. Claro, igual non é de decir que tes medo que se olviden de ti, sino como que quedes noutro plano. Exacto. É como que todas esas relacións cambien moito e cando tú chegues de volta que te sintas como Extraño. Como extraño ou incluso como un impostor nese lugar, porque como, wow, non estou igual na mesma onda outra vez. Sí, e logo queda moito medo tamén como salir da túa zona de confort, o típico que se dice agora de sale de tu zona de confort. Entonces, pues tamén dá respeto. Todo dá medo. Pensades que estas oportunidades están realmente ao alcance de toda a mocidade? No, al alcance de todos no, porque al final te estás yendo fuera y aunque, por ejemplo, el programa de Erasmus te proporcione dinero y parte de presupuesto, tienes que sacar también de ti parte Para de poder dinero ir. para poder ir, sobre todo porque, si mal no recuerdo, te lo pagan después. Entonces, si tú no tienes la manera de pagarlo antes de Tampouco vas a marchar, poder ir. Claro, no vas a poder ir hasta la vuelta. Tú no vas a tener. Sí, e non tes medios. Exacto, sí, no, tienes que tener los medios. Al final, aunque todos podamos optar, cada quien tiene sus Ten outras posibilidades, o sea, as O sea, súas non tienes todas as mismas posibilidades, posibilidades. Exacto. Bueno, xa isto é unha parte moi importante, pero xa no alcance hai outra maneira de que non todo o mundo conoce, entonces tampouco Esa es outra cosa. Inda que ao mellor podes, pero non podes porque non conoces Non e non conoces. sabes que podes facer estas oportunidades. No estás bien informado. Entonces, falando un pouco desto, credes que nos centros educativos se informa suficiente sobre estas opcións? No. Nos centros educativos solo pensan en estudiar. O sea, en que te saques Sí, por lo menos en bachiller. En que te Sí, saques en a plan, eso, te saques logo bachiller e logo de bachiller No, a no, carreira e exacto. logo te poñas a traballar, o sea, entres no mercado laboral. Ese é o Sí, ao final, como xa falamos noutro destes podcast, que é como unha línea moi estruturada. Está moi marcada e tes que facer eso sí ou sí. Y si sales un E si pouco te eres como sales de raro. eso, é como E se terminas de estudiar, vas para traballar. Vas a traballar. Y si no lo haces es como E logo toda, Eres moi raro. Sí. E logo toda a túa vida traballando. E como esa línea supermarcada que non debes, entre comillas, salirte, porque senón eres o El raro ou incluso a ovella. Ou estás perdendo o teu tempo. Sí. E ao mellor estás ganando moito máis tempo que facendo outras cousas. Porque igual descubres algo que che gustaba que non sabías. Sí. Que Pero, igual sí. igual te vas de Erasmus, pois non sei, a Italia, por exemplo, que é un destino como moi frecuente. común, ¿no? Pero igual tú encontras aí a túa vida, de repente encontraste con que te queres marchar pa aí. Ya. Sí, eso es algo que suele pasar. Que pasa moitas veces. Ou non sei, encontrar amigos novos, parella, cantas veces pasa isto? Entonces, non é perder o tempo. No. Bueno, para ir rematando, a vos gustaríavos participar nun programa, pois, de Erasmus ou no Corpo Europeo da Solidaridade? Sí, eu creo Pois, que son experiencias guais que igual non te tes por que ir como, o sea, non, Exacto, a outro non te marchas e deixas todo e vas te vivir automáticamente ali, senón que estás unha temporada e despois aí podes decidir que Sí, por exemplo, nós que nos ciclos podemos facer as prácticas, os 3 meses de prácticas fora. Sí, a mí me gustaría el próximo año, pero bueno, es depende porque cada quien, como dijimos antes, tenemos nuestras situaciones personales. Pero sí, estaría, para mí, Estaría guai. Claro, como oportunidade, é unha oportunidade buenísima. E bueno, pois isto foi un pouco todo. Moitas gracias un día máis por estar escoitando. E nada, chao. Chao. Chao.